Poio móvese e volve botarse ao monte para percorrer os recunchos de maior interese do Concello. O programa municipal de Andaina retomase este domingo despois do parón das vacacións de verán. A iniciativa volve con forza cunha ruta protagonizada polos petróglifos da Caíra que leva por nome a Ruta da Arte. É unha ruta que ten unha dificultade, inda que pon media é unha dificultade, digamos que fácil, vai a ser, porque o que fixemos co percorrido que temos aquí, primeiro, no cartaz se fixo un percorrido máis curto. A actividade será de balde sen límite de prazas, con todo, dende o Concello recomendan inscribirse previamente a través de deportes.poiomóvese@concellopoio.gal. O límite será mañá ás 2 da tarde. Se desta volta non poden participar, saiban que o programa de rutas ofrece aínda outra oportunidade o 28 de setembro coa Ruta da Ría. É unha ruta que entra dentro do que ven sendo un camiño de peregrinaxe que é o Frai Sarmiento. E, pois lle chamamos a Ruta da Ría porque, pois a parte de coller ría, tamén colle unha zona costeira. Estas dúas propostas súmanse ás tres xa organizadas antes do verán. Dende o Concello fan xa unha valoración máis que positiva deste conxunto de rutas que permiten descubrir Poio dun xeito diferente. Nos queríamos levar adiante esta iniciativa porque entendíamos que tiñamos que poñer actividades que non foran, o mellor, unha actividade de tanto impacto como pode ser correr e que permita de algunha maneira a xente practicar deporte, pois o mellor sen ter que facer tanto impacto físico. E, dende logo, a resposta foi moi favorable. En todas as rutas superamos sempre os 100 inscritos. Dados os bons resultados de participación colleitados neste primeiro Poio móvese, de cara ao ano que ven, o Concello avanza que volverá a repetir experiencia.